Era o partido chave e o Obradoiro non puido facerse cun triunfo que tivo na man. Perdeu por un punto ante Estudiantes, polo que mantén o seu favor o averax, aínda que caia postos de descenso. Todo despois dun final moi desafortunado. Hai días que o baloncesto é un deporte cruel cun equipo e sobre todo cun xogador. Pepe Pozas estivo sobre a pista de 19 minutos. Foron os minutos da verdade. Os minutos nos que se deciden os encontros. O 44 do Obradoiro atopou con facilidade aos compañeiros. Buscou boas opcións en ataque e aportou un par de triplas en momentos delicados. Un gran traballo para un final desgraciado. O marcador do Pazo nos Deportes de Madrid indicaba un empate a 70 puntos. Derradeiros segundos. Estudiantes buscou a canastra gañadora. O Obradoiro defendeu o resultado para ter a opción de levarse un triunfo vital. Todo sucedeu moi rápido. Pepe Pozas tivo nas súas mans a gloria. Seguramente a bandeixa máis fácil da súa vida. Pero fallou. De seguido, con algo máis dun segundo de tempo, veu a falta do Obradoiro e os tiros libres para Estudiantes. Anotou un, 71-70. Un segundo e unha décima para o final do choque. Tempo suficiente para que o sufrimento fose maior. Para Obradoiro e para Pepe Pozas. O base colocou un balón perfecto para o palmeo de Alex Brown. A pelota dixo que non entraban, e aí acabou o partido e empezou o drama. Jodido porque, bueno, mucho trabajo del equipo y ya está. A chorar, pero que cando ti perdes un partido sin loitar, sin pelexar, sin facer cousas ben, entón é pasar deprimido, pero que agora mesmo penso que é todo o contrario, non? O Obradoiro cae a postos de descenso tras perder na pista dos Estudiantes, máis que derrota, o duro é o xeito en que esa derrota chegou. Pepe Pozas foi home do partido, pro bo e tamén pro malo. Despois dun partido extraordinario, Pepe Pozas tivo nas súas mans a ocasión clara para decidir o partido. Puido ser o heroe en Madrid, pero fallou o máis doado. Pepe lo que tiene que hacer es levantar la cabeza y estamos muy orgullosos del trabajo que ha hecho y para nada cargar con la culpa de esta derrota en absoluto. Él sabe que tiene todo nuestro apoyo y confianza porque es un jugador con gran talento y con mayor implicación. No último instante, Pozas ainda lle puxo un balón gañador a Alec Brown, pero o palmeo non quiso entrar tampouco. Estaban a feitos polvo, non? Agora no vestuario e a chorar. O Obradoiro perdeu por un punto e conserva o averás co Estudiantes. Quedan 6 partidos. Creo que tenemos non mal calendario para seguir mejorando e ganar os partidos que quedan. E hai que facer outra vez todas estas cousas que fixemos ben, non? Gañamos tamén unha semana máis para os dous novos xogadores. Hai que pensar no positivo porque ademais non nos queda máis remedio. Básico gañarlle o Murcia o sábado no Sar. Non hai xa entradas para o próximo partido do Obradoiro ante o Murcia. A afección segue confiando no equipo e é que hai formas e formas de perder. Pero a derrota en Madrid é das máis duras e cruéis que se lembran. O caso é que Obra está en descenso e xa non depende de si mesmo para salvarse. Non hai derrota máis cruel. Pozas tiño balón para gañar o partido. Unha entrada canastra sen rival. Obradoiro precisaba un triunfo. Agora, en descenso, precisa unha reacción. La reacción del equipo es que no nos queda otra, es que tenemos que salir a todos los sitios a muerte. Obradoiro analiza o calendario. Este sábado recibe a Murcia, logo xoga con Madrid, Bilbao na casa e dúas saídas consecutivas a Tenerife e Andorra antes de pechar a temporada con Unicaja. Tenemos muchos partidos en casa, tres que creemos que son asequibles y las salidas que tenemos excepto Madrid, creemos que también le podemos meter mano. Compre botarlle unha ollada tamén o calendario de Estudiantes. Viaxa a Sevilla, recibe a Fuenlabrada, visita Gran Canaria, xoga dous partidos seguidos na casa ante Murcia e Barça e remata co Guipúzcoa.